todas. Antes de nada, queremos darvos as grazas por estar aquí a esta hora así un pouco inusitada. Estamos aí facendo un pouco un experimento para ver se a xente se anima tamén a combinar os libros con algo de xa máis de alimento físico, aparte de espiritual. Nada, hoxe vamos facer un evento así un poquinho diferente. Bueno, son María Reimóndez, vamos falar dunha serie de libros que é o ciclo dos elementos, centrándonos pois na representación da diversidade sexual nese ciclo de novelas que son todas independentes pero están interrelacionadas, como iremos vendo así ao longo deste tempo que imos pasar xuntas. Bueno, teñolles que dar as grazas a Ana Ojea, que vai axudarnos a fiar aí esas lecturas e a compartir, non, un pouco dende a súa óptica como lectora, pero tamén como activista, pois cal é o interese do ciclo, non, segundo a súa forma de velo. E a Eric Lopazo, pois que tamén vai participar na conversa e ademais, pois ten a amabilidade de acompañarnos con música que sempre senta ben así, sesión vermú, non? No concepto completo. E nada, bueno, claro, lóxicamente a Cartabón, que sempre nos acolla aquí, nos pon a mesa, xa, bueno, de todo como na casa, non? Entón, iso, pois a idea é que primeiro fale un poquinho Ana, e despois pois iremos alternando música e lecturas, e vos cando queirades preguntar, intervir ou solicitar cousas, podes pedir cancións a Eric para que se poña nervioso. Logo faría o que eu queira. Exacto, tamén, aí eso sempre temos esa liberdade. E nada, pois empezamos xa. Ok, bueno, a nerviosa son eu. Bueno, este é o meu debut, basicamente é o meu debut. É a primeira vez, o primeiro día, o primeiro evento e a primeira conversa que teño en galego na miña vida. Teño 45 anos, por eso estou nerviosa. Estou sufrindo moito. Antes de sair de casa, lín un decálogo que escribiu Carlos Callón. Traigo todo escrito por si acaso. Un decálogo que escribiu Carlos Callón no seu libro Como falar e escribir en galego con corrección e fluidez. É unha das cousas que din, a pesar de que a mí non me gustan nada as analogías religiosas, pero din, practicarei e aprenderei coa suor da miña fronte. Aí estou, suando. Entón, perdoade as miñas barbaridades que podo dicir hoxe, os meus erros, pero aquí estou. Pero o único galego mal falado é o que non se fala. Estudiei galego por última vez hai 27 anos en COU. Non volvín a estudar, nin volvín a falar. Por lo tanto, este verán pasado decidín que xa que abracei a disidencia sexual fai moitos anos xa como lesbiana, pois tamén tiña que abrazar a disidencia do monolingüismo. Entón, decidín neste verano pasado. Tampouco, sabes, tendría que estar toda a mañá aquí para explicar todo o proceso de por qué, do mesmo xeito que por que decidín sair do armario docente fai 4 ou 5 anos, non? O sea, sería unha conversa moi longa, pero sí que penso que é importante sair dese monolingüismo e sair do armario do monolingüismo, vale? Entón, que fixen? Bueno, pois, por onde empezo? Pensei, non? En agosto. Primeiro, empezar lendo. Despois, escribindo. E, por último, falando. E que leo? Pensei para min. Entón, nese momento, guieime por tres prioridades que teño cando me enfrento ou cando quero, sobre todo no meu tempo de lecer, non? Que aí fago o que queiro e fago como me dá a gana. Teño 3 prioridades a hora de elixir as ficcións. Primeiro ficción, eso sí, porque é máis fácil, evidentemente. Entón, cal é a primeira casi norma que teño para mí mesma a hora de elixir ficcións? Que estean feitas por mulleres. Eso é o primeiro.
Estou, a estas alturas da miña vida, moi farta da invisibilidade das mulleres en todo tipo de ficcións. É dicir, creo que é algo que ten que desaparecer e que empezar a desaparecer canto antes. Claro, na literatura tampouco son experta. Eu estudiei Belas Artes, son profesora de debuxo, aínda que agora dou clase de cultura audiovisual. Entón, a miña especialidade realmente son as artes plásticas e o cinema, vale? En literatura seguramente María terá datos, ¿no?, de como é a situación na literatura. Pero bueno, por exemplo, nas artes plásticas e no cine. Nas artes plásticas, isto tamén o vexo eu nas miñas aulas en bacharelato, porque dou clase en bacharelato de artes, o 70% de estudantes son mulleres, vale? Os datos da última feria de Arco, de arte contemporáneo, do 2019, só un 26,5% das obras expostas en Arco eran feitas por mulleres. Eso solo así a nivel de artes plásticas. E a nivel de cine, pois nos últimos premios Mestre Mateo, o 31,8% dos premios foron para mulleres cineastas. Por tanto, que rondamos entre o 25-30% máis ou menos. Vale? O cal creo que é algo que, repito, temos que empezar a cambiar. Pero xa, vale? Estou un poquinho cansada ya de todo eso. Bien, pero non só queda así a cousa. Non só prefiro ler literatura, neste caso, creada por mulleres, sino que tamén protagonizada por mulleres, o que fale das mulleres, o que teña protagonistas ou personaxes mulleres. Ese é o segundo criterio. Ao respecto, que podemos decir de así datos así moi rápidos? Representación das mulleres nas ficcións, por exemplo, cinematográficas. Pois que, por exemplo, no ano 2015, só o 22% das personaxes protagonistas das películas máis vistas eran mulleres. 22%. Isto xa o denunciaron as Guerrilla Girls, non sei se os sonan as Guerrilla Girls xa nos 80. Por exemplo, falo tamén, repito, das ficcións cinematográficas. É certo que isto non é o mesmo que nas ficcións literarias, pero bueno, non sei se coñecedes o test de Bechdel. Soamos? Sí. Ben, o test de Bechdel o creou Alison Bechdel nos 80 xa. É unha creadora de novelas gráficas. Creo que fai pouco saiu Fan Home en galego. Pode ser? Sí, sí, verdad? Unha traducción de Fan Home, exacto. Bueno, é bastante coñecida e demais, e xa leva moitos anos, e case sempre fai novelas gráficas protagonizadas por mulleres lesbianas, además. Entón, bueno, o test de Bechdel consiste únicamente en 3 criterios, 3 requisitos para medir a representatividade das mulleres nas ficcións, vale? O primeiro deles é moi sinxelo. O primeiro é que ten que aparecer ao menos 2 personaxes femeninas na ficción. Esas 2 personaxes femeninas ten que falar entre elas, manter algunha conversa en algún momento da ficción. E o tema da conversa ten que ser, non pode ser sobre un home. Da igual a relación que teñan con ese home. Parece unha tontería, non? Ben, pois resulta, así a datos xerais tamén, que entre o 2005 e o 2015, o 63% das películas máis vistas non cumprían estas reglas. 63%. Por tanto, máis datos, non? Para decidir, eu só quero ler, neste caso, novelas feitas por mulleres que estén protagonizadas por mulleres. E vamos agora o máis difícil todavía, que non sexan heterosexuais. Non quero, ou non me apetece, ler novelas protagonizadas fundamentalmente por personaxes heterosexuais. Porque aí a invisibilidade do colectivo LGBT todavía é moitísimo maior. O sea, aí xa as cifras son, bueno, son que casi non aparecen, non teño datos. Busquei datos e é casi imposible encontrar datos que hablen realmente da representatividade do colectivo LGBT. E xa, encima, se son mulleres lesbianas ou bisexuales, xa, bueno, aí temos que, non sei, facer un pozo, non sei. Entón, pois,
bueno, tiña aquí, tampouco quero estenderme moito. Tiña aquí, bueno, un par de cuestións, no, de como é fundamentalmente as ficcións onde fomos, quizá agora non tanto, pero sí durante décadas, como fomos representadas as mulleres, sobre todo lesbianas, no? Relatos cheos de estereotipos, cheos de presuizos, onde o único final que había posible, isto tamén pola censura, evidentemente, que estaba aí en riba apretando, era a traxedia. É dicir, tiñamos que morrer de unha maneira, preferiblemente suicidadas, basicamente, non? Ou tiñamos que cambiar de orientación sexual, ou terminar cun home, ou ser heteros al final, é dicir, que a representación realmente era deprimente. De feito, o obxectivo era ese, facelo deprimente para, bueno, de alguna maneira, pues, decirlle a xente, mira o que che pode pasar, non? Se vais por aí. Entón, bueno, isto foi así durante prácticamente toda a historia do cine, durante prácticamente toda a historia da literatura. Non sei se sabedes que a primeira novela de protagonistas de dos mulleres lesbianas que non acaban mal foi Carol. Sabéis Carol, de Patricia Highsmith? De feito, o primeiro título ni siquiera era Carol, era O prezo do sal, firmou con pseudónimo, tal, no ano 51. Pois foi a primeira novela, que eu sepa, que non acababa mal. 51, ano 51. Que pasou desde os anos 60, máis ou menos, despois do movimento feminista, por suposto, e despois do movimento LGBT finais dos 60? As cousas melloraron un pouquiño, sí. O suficiente? Non, para nada. Cantos personaxes de mulleres lesbianas vedes nas series, nas películas habitualmente? Ninguna, prácticamente ninguna. Si é certo que quizá o tratamento, evidentemente, non é tan tráxico, non é tan terrible, vale, non morremos sempre, pero sigue sendo terrible, es decir, a representación é un horror. Ben, todos estos requisitos e todas estas cuestións levaronme ás casi 2000 páxinas do ciclo dos elementos. 1912. 1912. Porque dicen, moi ben, que novelista galega podo elexir que sexa muller, cuyas personaxes sean mulleres e que además non sexan todas heterosexuais? María Reimóndez. Me empecé, descubrí que para mí, que non tenía ni idea, siento decirte, pero non tiña ni idea, o sea, para mí foi de repente, ¡buah! ¿No? Tanto ¡buah! Que me lo leí en 5 semanas. O sea, creo que foi principios ou mediados de agosto, empecé coa primeira, e todas seguidas. Xusto acabei a cuarta e saiu as Estacións do Lobo. E xa, nada, rapidamente encarguei e xa todas seguidas. Boa campaña de marketing, Que enchente. En plan friki fan, mandei unha mensaxe por Instagram e dinlles grazas por escribir isto. Digo, ben, o sea, a miña inmersión lingüística non só era necesaria, sino que ademais atopeime pois con uns personaxes e con unhas mulleres que digo, por fin pensei eso, por fin, non? E bueno, por eso estou aquí facendo o meu debut. Encima fago o meu debut falando en público, co cal, bueno. E nada máis, claro, as personaxes lesbianas ou bisexuais son 3, non sei se sabedes? No, creo que é mellor que expliquemos un pouquiño. Vale. Ao final morren todas, pero non é moi importante. Pero morren de amor, mátanse de amor entre elas. No. Bueno, pois son cinco novelas, no? E cinco personaxes das cales, 3, Gaia, MK e Clara, pois son, xa vos digo, o lesbianas, no caso de Gaia e MK, que son as protagonistas das dúas primeiras, En vías de extinción e a música dos seres vivos, e Clara, que é a protagonista da última, As Estacións do Lobo. Polo medio,
hai unha que para min resultoume moi interesante, a de Dende o conflito. De feito, levoume a buscar información sobre esa xornalista, que non recordo o nome. A do... Mary Colvin. Exacto. Que non a coñecía tampouco, hasta había unha película que saiu dela fai pouco, que, bueno, aí non me gustou demasiado como estaba tratada, pero bueno. E logo está Aurora, que aí non quero dicir nada, es que son un pouco aprensiva. E terminou doéndome o corpo cando terminei de lela, pero de verdad, o sea, somaticei o libro, xa os aviso, pero non quero dicir nada, que non quero fastidiar a nadie a lectura. Somaticei o libro, de verdade, as cousas que non queremos oír, que supoño que aí ven o título. E non sei que máis dicirvos, podemos falar un poquillo das personaxes, non sei, que queres dicir tú, María? Sí, bueno, podemos así acabar un pouco de explicar como funciona o ciclo para que teñades unha visión xeral, despois damos aí a voz a Eric, despois se queredes entramos xa en cousas máis de detalles, non? Porque, bueno, ainda que Ana comentaba a primeira e a segunda por orde de publicación, porque claro, eso non saen todas simultaneamente, entón hai unha orde de publicación, en realidade non hai ningunha orde de lectura, porque todas as novelas, digamos que o ciclo funciona porque cada novela é independente, ou seja, podemos ler unha xa está, pero a cuestión é que as personaxes que son secundarias nas novelas, nunha novela, despois son principais noutras, entón isto permite que dentro do ciclo hai moitos xogos de perspectiva, non? Porque ás veces as protagonistas nos estamos vendo as cousas dende unha protagonista, pero despois escoitamos ese mesmo momento a través dos ollos doutra, non? E despois leremos algúns fragmentos para que vexades un poquinho como funciona. Pero sí que nos dá o entendemento de que acontece, non? Entón, como comentaba Ana, pois son ata este momento 5 protagonistas, para que, como son moitos nomes e tal, eu dou vos así, como se fose o titular, non? De cada unha podemos dar. A ver, como facemos? Bota unha mão aí, Gaia. Que dirías de Gaia? A interseccionalidade pura, como que toca todos os paus, pero claro que tes personaxes moi interseccionais no sentido de que teñen ese toque de hibridismo, sabes? Non hai unha persona... Pero falalles en concreto, a que se dedica, que o seu tempo libre... Non sei, pois a discutilo todo o rato. É unha destas persoas que pon as gafas violetas, pero todas as gafas menos as animalistas. Eu quero te moito, María, pero... Non, en todos os sentidos, eu identificábame bastante con Gaia no sentido pois lingüístico, no sentido de pertencer ao colectivo. Naquela época eu ainda non era vegetariano, pero agora leo desde outra perspectiva e digo, Gaia, mal, sabes? Pero pareceme unha personaxe que dá moito xogo no sentido de que non discute só unha cousa, sino que, bueno, aínda que toque as raíces, aproveita cada pequena circunstancia, pois non sei, un encontro cunha compañera de traballo en Vilalba, pois para dar unha pequena charla sobre todo o mundo, o sea, como era, toda a xente que non fala galego. Espera, é que non me acordo do título. Bueno, despois buscámoslo, non te preocupes. É que estaba moi guai, son animais. Bueno, sin ofender, buscámoslo despois. Para darvos o titular máis concreto, Gaia é unha montañesa, lesbiana, trasladada dos Ancares a Vigo, co cual hai moita parte tamén da cidade, non? Nesa novela, en vías de extinción. Por avatares da vida, que non imos desvelar agora, é intérprete, é o seu traballo, dedicase a interpretación e a traducción, entón fala é políglota. Por avatares do seu traballo, pois acaba sendo parella dunha cantante de fama internacional tipo, pois o que sei, Shakira ou unha cousa así, non? Unha cantante pop, entón é meter ese animal no foco da visibilidade pública, non? Eso é en vías de extinción. Despois está MK, que é a protagonista da música dos seres vivos, que é esta cantante, non? Que é a parella de Gaia. Bueno, a súa historia pois, é unha migrante máis tradicional, digamos, no sentido en que emigra na infancia dende Tamil Nadu, no sur da India, que é onde naceu, pois, cando tiña 8 anos,
levarona para Gran Bretaña, non? E creceu en Escocia, e, bueno, todo o seu proceso de como chegou a ser cantante, non? E tamén pois, aparece lóxicamente Gaia, non? Na súa novela. Despois xa falaremos, non? Pero para que teñamos así os titulares. Despois está, bueno, falaba antes Ana dendo conflito, que é Saínza, é unha xornalista de guerra, unha reporteira de guerra, que, claro, está moi íntimamente ligada a este outro libro que As cousas que non queremos oír, que está protagonizado por Aurora, que é xornalista de deportes, e as dúas son amigas da infancia, ou foron, non vamos desvelar moito máis, en Vilalba, non? As dúas pois, teñen esa conexión vilalbesa. E a última novela que acaba de sair, que é As estacións do lobo, é a historia de Clara, que é unha adestradora canina de Lugo, que se acaba tamén desenraizada en Múnich, e, bueno, digamos que en cada novela descubrimos, non, a unha protagonista, pois ao mellor nos interesa máis pois unha reporteira de guerra, non, por este perfil que acabamos de dar, pero todas están presentes, ou case todas, en todas as novelas, porque cando lemos todas estamos descubrindo unha historia, estáse contando outra historia, non, que é a relación que elas establecen entre sí. Entón, bueno, hoxe vamos así compartir con vos algúns petiscos, non, de como funciona o ciclo. Antes de nada podemos escoitar aí un tema, non? Sí, claro, é que chego e séntome e digo, buah, a disfrutar. A veces olvídome de que teño unha función. Que fora un playback. Sí, non? A ver, que vas tocar? Vou tocar Secret, que é unha canción que, bueno, é unha palabra moi recurrida, así, pois, no colectivo, non? Porque tamén na de George Michael aparece a palabra secret, como que a sexualidade é algo moi outrificado, a identidade tamén. O que falábamos antes, non? De falar galego, como que eu identificábame moito con Gaia no sentido de criarse pois, no rural, etc. Pero logo conoces a historia de MK, que non é o mesmo, pero é parecida, pero non no mesmo sitio. Entón, pois, non sei, pareceme que é unha canción que cae moi ao xeito. É moi bonita. Gracias, María, por recomendarme. You were from the north and I was from the south. We were from opposite places, different towns, but I knew it was good and you knew it was too. So we moved together like a ball and chain. Minds becoming two halves of the same. It was real, but in the shadows it grew. 'Cause you got a secret. Touch, babe. I could shout it loud and broken through. I could have given an all to belong to you, but there were different plans and different rules. Where I'm from, there is a lock and key. If you be so kind as to follow me, I will show you the way to the rest of my sins. 'Cause you've got a secret, don't you, babe? 'Cause you've got a secret, don't you, babe? And I should know. And I should know. For I'm your secret, Arana, babe. So this room was dim where your sins lay. There was that smell in the air of a no place that hadn't seen much daylight in years. And you threw me down, said if you don't mind, I'm gonna leave you here until night time. Then we can do what we want, my baby, out of the spotlight. 'Cause you've got a secret, don't you, babe?
And I should know, 'cause I'm your secret. I run a babe, I run a babe, I run a babe. Encontrei iso dos animais, queres que o lea? Sí. Bueno, leo un cachiño porque é bastante longo, pero bueno, Gaia ten o costume de facer discursos improvisados, non? Para practicar a súa oratoria, que forma parte do seu traballo. Entón, pois iso, o libro recolle algúns destes discursos que ela fai así espontaneamente. Entón, bueno, vou ler algúns fragmentos deste que se titula breve explicación de por que o 98% da poboación galega fala galego e o resto son animais. Estimadas amigas e amigos, é un placer para min reunirme con vos hoxe para expoñer a miña controvertida tese de que o 98% da poboación galega fala galego e o resto son animais. Son conscientes, sen dúbida, da animadversión que tal teoría pode provocar e mesmo dos sentimentos feridos cos que algunhas persoas poden deixar a sala, mas permítanme antes de xulgarme expoñer as razóns desta afirmación, que por outra parte teño para min como plenamente verdadeira. Como vostedes saberán, e se non é hora de remediar o problema, xa Castelao hai moitos anos se referiu aos animais como os únicos que comparten o mesmo idioma. E sen dúbida hai persoas en Galicia, eu calculo que non máis dun 12%, que turran en defender que as persoas falemos nun único idioma, que eu denomino imperial, e canto máis imperial, mellor. Os animais, permítame que llelo adiante, son os únicos que non comprenden que hai linguas diferentes porque hai povos diferentes, e que cando unha persoa fala varias, como é o meu caso, ten que querelas a todas diferente, pero igual. Isto é algo que sabe tamén calquera que ama as linguas, e non só os imperios, e polo tanto as súas linguas imperiais. Se me permiten volver ao caso da miña tese inicial, haberá quen diga con orgullo, e xa non vou entrar no repetitivo tema de que hablando español te entiende todo o mundo, o el gallego non vale, cando vas fora, porque non é a miña intención tratar o auditorio de parvo, exemplificando os millóns de situacións nas que falando castelán ou inglés unha non vai a ningún sitio, ou o absurdo dunha mentalidade que non pensa en mellorar o seu país e a súa contorna inmediata, senón na emigración a un abstracto fora, que podería ser sinónimo de, ou mellor describirse como xalundes. Non, amigas e amigos, non vou aborrecer os seus intelectos con tales andrómenas. O argumento que pretendía presentarlles céntrase máis en quen di con orgullo que é máis ou tan galego como unha persoa galego falante falando en castelán en Galicia. Xa digo que esta é a razón pola cal creo que esa porcentaxe en realidade son animais. Só un animal non se daría conta do absurdo de dicir tal cousa, porque hai persoas, e digo conscientemente persoas, que falan castelán en Galicia pero entenden que polas razóns tristes que sexan, lles falta unha participación do único ben común que nos define como algo no mundo. Cales son as razóns dos máis gallegos que el gallego para considerarse así? Comerla con congrelos? Bailar a muñeira? Que poñan o DNI que naceron en La Coruña? Pois, sinceramente, a meu entender, nada diso define ser galega, ser galego. Pero a lingua sí. E dende esa definición tanto ten que unha sexa negra ou amarela ou que o seu pasaporte poña que naceu en Tombuctú. Falas a lingua, es galega. Ademais, cidadás e cidadáns imperiais, hainos a eito. Como pitiños de granxa, todos amarelos ben uniformados. Pero o mundo non é deles, por moito que teimen. É de quen sae do uniforme. Agora ben, quen queira ser un pito de granxa por min estupendo, pero que o asuman, non sei se me entenden. Vostedes, que son un público intelixente, saberán comprender que eu en ningún caso utilizo o de animal como despectivo, dado que lles teño profundo respeto aos animais, mesmo máis que algunhas persoas galegofalantes, mas non podemos negar que pertencen, ímolo dicir así, a outra cultura. Unha bastante uniforme e carente de matices en moitos casos. Os animais son estupendos, pero rara vez atenden a razóns. Así que non creo que o meu discurso vai a ser ben recibido, xa non digamos entendido, polo colectivo do que precisamente falo nel. E bueno, esta é Gaia. Bueno, xa falamos un pouquiño de Gaia. Non sei, Ana, sí. Que outras personaxes che...
Tiña eu aquí escritas aí algunhas cousiñas sobre Gaia, lo de ser políglota. Eso de gustanlle máis os cans que as persoas. Eso tamén. Es que escribín unhas cousas... para min é a miña personaxe favorita, Gaia. Pero tamén é a máis diferente a min. Con diferencia, además. Pero é a que máis me gusta. Escribín aquí precisamente cales son esas cousas, non? Ai, unha cousa de Gaia que non sei se podes desvelar aquí ou non. O tema do cambio do seu nome sorprendeume moitísimo. Precisamente nela. Podes falar ou non? Sí, precisamente nela, porque é unha muller cunhas raíces moi fondas na terra, a que máis, con diferencia. E precisamente por iso sorprendeume que cambiara de nome. O nome podo entendelo, entendo, creo. Precisamente non pode ser, quizá por esas raíces na terra, pero por que renuncia ao nome que, bueno, que lle puso súa nai? Bueno, como estamos aquí comentando, non é tampouco un gran misterio, non? Porque está aí, forma parte da súa historia, non? Gaia en realidade chamase Mariña, e agora, bueno, agora vou dar a parte así descoñecida. Eu collín o nome da miña avoa, Mariña do Bao Pombo, porque sempre me encantaron os seus apelidos, é un nome, a miña familia paterna é da montaña, non? Dos Ancares. E, bueno, claro, para min é un relato moi próximo. Todas elas son moi distintas a min, moi vinculadas a cousas que eu coñezo, non? Por distintos motivos, non? No caso de Gaia, que sí que creo que é bastante parecida a min en moitas cousas e distante noutras, pois o tema da orixe, non? Era importante. Bueno, xa Leredes ten para min era importante tamén ese concepto de familia un pouco fora do común, que creo que é fundamental tamén para as relacións que ela establece ao longo de todo o ciclo. É un personaxe un pouco argamasa, non? Porque a que de certa maneira tamén crea unha árbore coas demais. Entón, Mariña, que naceu nunhas circunstancias un pouco especiais, aí na montaña, en certo momento da súa vida decide cambiar de nome, non? E chamarse Gaia. Eu interpreto ese paso como unha apropiación de si mesma, non? Como non é unha renuncia de quen é, porque os seus actos son bastante explícitos, non? A súa maneira de relacionarse, pero si é unha maneira de dar a entender que ela é singular, non? E que esa singularidade chega a tal punto en que se autodenomina. O sea, ela, digamos que colle o poder de autodenominarse, non? Sin ter que renunciar. Como ser dona de sí, de alguna maneira, non? Sí. Como decidir por ela mesma ata o punto de elixir o seu nome. Que lle deron outro, no cal ela non tivo escolla, non tivo nada que dicir, pero que chegado a un punto, pois é ela mesma quen decide, non? Quen son eu? Pois eu son esta persoa, non? E realmente pois é un personaxe tamén moi singular, non? Ali onde se pon sempre bastante molesta, para que dicilo de outra maneira. Incómoda. Sí, para que imos ocultar esta cuestión. Pero hai días que lees eso e dis, bueno, te fartas. A mí, é que ten que ser moi... Ai, eu son moi crítica sempre, de feito son insoportable ver películas ou series comigo, é insoportable, estou todo o día aí, ñaga. Por eso gustame a mí. Non pasa test de Bechdel. Non, aí está. Aí estou, sempre, é certo, sí. E por iso gustame tanto, de feito. Gústame tamén moito que as relacións que establece, bueno, neste caso con MK, xa falando de relacións persoais, é unha relación moi saudable, moi... Está... durante todo un momento, non sei, bueno, saudable, me refiro, que rompe todos esos estereotipos, esos tópicos, non? Con que moitas veces se asimilan as relacións non heterosexuais, todo o contrario, é casi como un exemplo, non? De como facer ben as cousas. Gústame moito deso delas. É auténtica, leal, non sei. Pode parecer inverosímil, porque se pensas en Gaia, pues parece un coco social, non? Pero se ves de onde ven, da relación tóxica previa... Claro. No, perdón, MK. No, MK, sí. Pois bueno, ten un pouco de lógica. Sí. Pero collelo así, sabes, pensando, é un coco social,
non socializa moito, non é un don que teña, pero encaixa misteriosamente. Aí hai un componente... Porque eu creo que realmente hai un aspecto que é importante. A socialización que ten Gaia nos afectos é unha socialización salvaxe. Ela provén dun contexto, polo que dicía que xa a súa familia non é nada convencional, aprendeu a querer dentro dunha liberdade, que é un pouco tamén un tema que aparece nas estacións do lobo. A recuperación da afectividade, fora desas visións patriarcais da posesividade, fora desas visións do amor romántico. Entón, eu creo que Gaia trae iso por sistema, porque foi criada nun contexto onde iso era a normalidade anormal, non? Sí. Entón, ela, o que vai, digamos, as relacións que vai establecendo ao longo da súa vida parten desa raíz. É curioso, porque son unha parella monógama, pero ao mesmo tempo sí que hai ese espacio. Eso era un spoiler. Bueno, isto podenos dar pé a ler aquí un fragmento que me pediu Ana, ademais. Porque, como veredes, iso é interesante de ler o ciclo. Claro, Erika acaba de asumir Eu asumín que eran monógamas. que Gaia e MK manteñen unha relación monógama, non? Dentro do ciclo, pois digamos que son como... Bueno, pois as vemos xuntas, non? Moitas veces en distintas novelas aparecen pois elas dúas, non? Como entes moi independentes, pero que están xuntas, non? A ver, es que teño que anotar aquí todas as páxinas porque senón a ver. Bueno, tomade algo de vermú, Sí. A empanada está rica. Bueno, entón, a sorte que temos de... Ah, non, esta non é, a ver. Sí, no, estaba pensando Sí, en podes eso. tocar algo porque teño que buscar aquí eso que teña todo organizado. Vale, ahora hai que encontrar outra distracción para cando eu afino. Exacto. Bueno, pues falando de animais, esta canción ten un, así que... Well, my heart knows me better than I know myself, so I'm gonna let it do all the talking. Came across a place in the middle of nowhere with a black black horse on a cherry tree. With a little fear upon my back, he said, don't look back, just keep on walking. And the big black horse, they looked this way, said, hey, little lady, will you marry me? But I said, no, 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 no. I said, no, no, you're not the one for me. I said, no, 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 no. I said, no, no, you're not the one for me. Bueno, pasa igual, pero con partidos de fútbol na realidad. Pois iso, como comentábamos antes, ás veces o interese non de ler o ciclo completo é que certezas que tiñamos o mellor se nos descompoñen, non? Noutra novela. Dou mentín. Dou mentín. No, deches a túa lectura ata un certo punto. Ti comentaches o que ata o punto no que ti coñecías. Bueno. Entón, nas estacións do lobo, que é a historia de Clara, Clara é unha adestradora canina, que xa comentamos antes, bueno, pois marchou, para min é o meu libro sobre o amor, non? O que pasa que dito así, claro, pode entenderse de unha forma un pouco extraña, porque é unha reflexión feminista sobre o amor, entón o mellor non é o que se esperaría, non? Se dicimos que é unha novela sobre o amor. Entón, bueno, Clara está nun proceso de recuperación, non? Da súa
de quen é. Nun certo punto dese proceso, pois a súa vida intersecciona coa de Gaia, despois podemos ver como onde está o xermolo, pero bueno, acaba pois nunha situación na que ela está moi confusa, na casa de Gaia na montaña, que é un lugar que aparece bastante recorrentemente no ciclo. Están ali as dúas, pois falando de cousas, Gaia está reparando unha porta, cousas que fai ela na súa casa, non? E entón pasa esta situación. Clara calou e tentou non pensar no certeiras que eran esas palabras. Estaban antes tendo unha conversa sobre a familia e demais, non? Distraeuse observando aínda máis o corpo de Gaia. O desexo sexual de Clara era amplo como o universo. Gustabanlle os corpos diversos. E que rara debía de ser por estar pensando nestes asuntos nun momento como este, mais quedara en silencio, e Gaia estaba mañando unha porta que daba á corte, na que agora non había animais. Clara volveu reparar no seu corpo áxil e forte, e tentar desencaixar a porta do seu marco. O pelo crecho, as pernas longas. Gaia gustáballe, moito. Xusto cando estaba comezando a espila na súa imaginación, como sería deitarse con ela? Intuía o seu ser salvaxe. Gaia mirou para ela e sorriulle. Non era un xesto que fixese moi a miúdo. Adoitaba ter un ricto serio alá por onde ia. Queres ver o meu corpo? A pregunta collera a Clara totalmente por sorpresa. Unha cousa era a fantasía e outra a realidade. Non soubo que contestar. Gaia chegouse a ela e Clara sentiu toda a súa inmensidade. Soubo que había que ser como un pozo para collela e non estivo segura de dar. Gaia colleulle as maus nas súas e mirou nos ollos sen pestanexar. Tiña uns ollos fermosísimos. Es unha muller moi fermosa, Clara. Sen dúbida podería deitarme contigo aquí mesmo. Podería bicarche e morderche eses beizos carnosos que tes, quitarche o xersei e bicarche os peitos, meter a miña mão no teu pantalón e deixar que explorases o meu corpo como mellor quixeres. Tes un corpo que quita o sentido e un rostro onde todos os elementos se organizan en armonía. Clara notou como lle subía a temperatura. Notou tamén o pero que se achegaba, o pero de estou con MK, e todo o resto de ladaíñas que acompañaban a superación dunha tentación. É iso o que queres? Era iso o que quería? Sí. O seu corpo levaba dende aquel momento xa perdido no tempo con Anton sen sentir o desexo por outra persoa. Porque se o queres, telo. Mais pensas en este momento necesitas máis emocións. Se cadra sí. Se cadra precisas emocións diferentes. Ou o teu corpo precisa distraerse. Pensa tamén se precisas comunicarte así comigo. E non digo porque isto vai a cambiar as cousas ou facelas complicadas como pensa todo o mundo. Para min non tería que cambiar nada, excepto que coñecería con detalle o teu corpo, tío meu. Ningunha palabra de MK, mas a Clara preocupáballe, porque a coñecía, porque non podía pensar en nada, nin sequera sentir. E MK? Eu amo MK, mas o amor non é unha posesión dos corpos. Eu non posúo dela, nin ela posúe o meu. Amar é precisamente querer corpos e vontades libres. Ou polo menos, así nos queremos nos as dúas. Clara comprendía de xeito intuitivo, mas precisaba saber, porque nesta altura xa entendía que o que ela facía no seu marco tendía a ser entendido doutro xeito noutros nos que non quería participar. O que pasa é que a min rara vez me interesan outras mulleres neste plano. Tamén porque o meu corpo está sempre saciado con ela, e sen ánimo de ofender e sabendo que o sexo é diferente con cada persoa, o prazer que MK me proporciona é un prazer pausado e con coñecemento, con profundidade e confianza. En esta altura da vida creo que iso é o que me interesa. Ademais, quen dixo que o sexo é tan importante? Na miña vida todas as persoas son importantes, tanto ten que me deite con elas como non. Odio esas xerarquías dadas nas que a persoa coa que unha se deita está por riba de todas as demais. Iso non é para min. Clara pensou que se cadra iso era o que lle faltaba a ela, ese querer dos corpos con calma, ese explorar e ter tempo, non polo afán romántico ou cristián de ter que querer a unha persoa para foder con ela, senón por unha cuestión de goce sexual puro. Ela non atopara a ninguén que quixese botar horas con ela espida, sen a urxencia de buscar correrse como fin último de calquera experiencia. Pensou tamén que o que lle faltaba eran máis persoas cos que compartir os seus procesos, o que pensaba, e que Gaia acababa de describir tamén. Vaia, decátase de repente de que polo menos ten unha persoa coa que falar destas cousas, que non é a única rara no planeta. Seguía observando a Gaia,
feliz coa constatación, desexosa do seu corpo. Estaba ante unha porta e sabía que polo xeral cruzaría, mais hoxe non o tiña claro. Era todo incerto. Gaia soltoulle as maus e arredouse un chisco dela. A vida ensinoume, por se che vale de algo, que se non estás segura dunha cousa, é mellor non facela. E sorrindo volveu reparar a porta. MK a tope, sabes? Bueno, non sei se queredes preguntarvos algo, que nos estivemos aquí, non, falando de cousas e de persoas ficticias, pero reais, non, para nós. Sí. Que público tan implicado. Eu confeso que non lín deles, non coñezo a súa obra. Bueno, pero mellor tedes curiosidades, pois o que sei, sobre o proceso, sobre cousas que estivemos falando de que falou Ana antes da representación, non? Ou pois como se, non sei, como se construen as personaxes ou como é a lectura, non sei. Tedes perspectivas distintas aquí, non? Para preguntar. Ti tes claro como vai rematar toda a serie, xa? Ui, que pregunta! Antes de poñer a primeira palabra do primeiro libro que se publicou, de feito, o primeiro libro que empecé a escribir foi A música dos seres vivos, que realmente é o libro de MK, é un libro moi complexo a nivel técnico, digamos, por como está escrito, pero empecé por ese libro porque as personaxes, digamos, centrais do ciclo son Gaia, Clara e Aurora, e tocar calquera cousa desas tres implicaba tocar todo. Antes de poñer a primeira palabra, eu xa sabía que era, grosso modo, o que ia acontecer e cal é a historia que ia contar, co cal levo traballando no ciclo pois máis dunha década realmente. Son personaxes que levan convivindo comigo todo ese tempo, porque dende o principio, logo, claro, cando entras en cada historia, determinas moitas cousas, non? E cada unha colle o seu corpo e colle as súas teimas e as súas prioridades, pero que esa historia que se vai contando máis soterrada, non? O que imos descubrindo cando lemos todo, iso claro, está determinado dende o principio. Quedan dúas aínda. Sí. Entón, hai algunhas que son, por exemplo, algunhas personaxes. Sí. Sí. Con algunhas persoas. Bueno, novas non son porque todas aparecen en algún momento. Vale. Claro, todas están xa presentes dende en vías de extinción. Case todas están presentes, non? Pero son, pois iso, toda esa trama, non? Está presente dende o principio. As dúas últimas novelas que se publicaron, esta que estamos falando agora, As estacións do lobo e As cousas que non queremos oír, inclúen varias escenas nas que están case todas presentes. Eso para min é difícil de manexar, non? A hora de escribir, porque todas as historias conflúen. Pero ao mesmo tempo tamén é o desafío, non? E a diversión tamén de crear coas lectoras o que está pasando, non? E, a ver, eu supoño que ninguén vai ler con tanta atención, a menos que alguén lle dá por facer un estudo, non? Pero eu si sei todos os momentos nos que alguén está mirando por unha fiestra, unha delas, e hai dúas falando e esa conversación aparece noutra novela. O sea, o ciclo está escrito un pouco como unha filigrana, non? No que todas as cousas teñen que encaixar ata puntos ultramaniáticos pola miña parte, non? E todas, hai un momento que é moi importante para dúas das personaxes que acontece na maratón de Nova York do ano, agora non me vou acordar, creo que do 2012, que foi o único ano que se cancelou a maratón de Nova York porque houve unhas inundacións, non? Tiña que, o sea, todo ten que encaixar no tempo, por iso digo que para min é interesante que todas se poidan ler independentemente, pero o que eu escribo está moi ten que estar moi encaixado para que iso despois funcione. Vamos, que se lees un libro faiche spoiler do outro, non? Ese é outro aspecto co que teño que ter cuidado, de non revelar cousas que son fundamentais nunha trama. Por exemplo, na novela de Clara hai unha cuestión
que é moi importante para ela, que ela descubre que descoñece, ou, por exemplo, no caso de MK, o sea, na novela de MK, na música dos seres vivos, só descubrimos realmente que lle pasa a ese personaxe ao final de todo da novela, porque está escrito dunha forma un pouco peculiar, non? O uso do tempo. Entón, claro, en ninguna das outras novelas se desvela exactamente. Sabemos que MK tivo unha relación tumultuosa, si de forma abstracta, non? Porque o comentan en algún momento, pero só na súa novela sabemos realmente que pasou. No caso de Clara igual, hai ás veces comentarios que son un pouco velados, que cando, si lemos realmente a historia desa protagonista, entón entendemos que por que di isto agora aquí, non? Ou por que oculta certas cousas que ti sabes, non? Clara, de feito, minte nas cousas que non queremos oír, pregúntanlle algo, que é unha cousa aparentemente trivial, non? Creo que canto tempo levas vivindo en Múnich, ou canto tempo levas con esta persoa, e minte. Despois sabemos por que cando lemos as estacións do lobo. ¿No? Entón un pouco todos eses xogos, pero ten que estar todo moi así. Polo medio despois derrapas. Pero máis que spoiler, a min o que me provocou é que cada libro que lín tiña que ler o seguinte, é dicir, chama un libro por outro. O sea, para mí sería imposible ler un sen ler os demais, totalmente. Sí, un pouco a idea é esa, claro. Que hai algúns que son máis evidentes, por exemplo, dentro do conflicto remata dunha maneira, cunha chamada telefónica, non? Claro. Dunha tía que se chama Gaia, que se ti non sabes quen é, pois dache igual, porque dicíndolle que ten que falar de Aurora, non? Claro, pois se non lees a novela de Aurora, que as cousas que non queremos oír, pois non sabes que pasou despois diso, pero bueno, eso foi un pouco unha maldad, pero en xeral pero funciona. En xeral a cosa é máis relaxada, máis por a idea que funcione máis por curiosidade, non? Porque claro, queres, exacto, sí. Queres saber, non? Que lle pasa ou quen é esta persoa, non? Mais así máis detalladamente. E despois na última a mí tamén chamoume a atención, bueno, non sei se en literatura dice igual, o arco de transformación do personaxe, como no cine, non? É brutal, é dicir, como comeza, de feito, a analoxía co lobo, non? Dende a domesticación, non? Que a primeira parte é a liberación final, efectivamente, o sea, cúmplese totalmente ese proceso, non? E claro, como empeza a como acaba, parece outra persoa. Bueno, claro, en todas as novelas sí que outra cosa coa que son bastante obsesivas sempre é que a forma, non? A estrutura da novela ten que encaixar co que se conta. Entón todas elas son moi específicas de cada personaxe, é dicir, están contadas de forma distinta. Por exemplo, por eso vos dicía, a de MK está contada dunha maneira na que hai play, rewind e fast forward, é como se estivésemos escoitando música, non? Entón son distintos momentos. A de Gaia está escrita como se cortásemos unha árbore e vemos as vetas e a cerna, non? A cerna normalmente pois, son episodios da súa infancia e cada capítulo é unha árbore e momentos que, digamos, van reconstruindo, igual que non coñecemos nunca unha persoa así, non, dende que naceu ata que morreu, pois esa novela tamén está escrita de maneira que vamos coñecendo pouco a pouco o personaxe, non? En distintos momentos da súa vida. As cousas que non queremos oír, pois é o deporte, pois iso, ten unha estrutura máis lineal tamén dende o conflicto, as dúas son xornalistas, entón tamén están narrado de maneira máis, bueno, pois iso, máis lineal, non? As dúas personaxes. E no caso de Clara, pois ese proceso inverso, en vez do lobo ao can, pois do can ao lobo, non? E entón vai, pois iso, pasando polos e utilizando sempre que tamén me importa moito, non? E o Eric sempre se ríe polo do partido aquel de fútbol. Xa, o que dios, é moi maniática. Tu dis, non, un pouco de, bueno, consideración das cousas que pasan. Non, o sea, é moi obsesiva. No sentido de que, si... Bueno, é a única cousa na que son obsesiva tamén, Bueno, non sei. Ainda que mencione por encima un partido que está, pois, nun bar, como que o traballo que hai detrás, non sei. Eu cando tuve que facer o traballo sobre en vías de extinción, pois
Alegreime moito de que pola outra parte tamén tuveras que sudar, a verdade. Sí, porque realmente tiña un sentido, tiña unha intencionalidade. Non era como, bueno, vou intentar fiar estos dous conceptos que creo que non teñen ninguna relación en absoluto, pero teño que encher 80 páxinas de TFG. No, agradecese moito que sí, que tuveron a base. Sí, estuvo ben eso. No, isto ben confío porque cada novela tamén inclúe moitas intervencións non textuais de, pois, por exemplo, en Dende o Conflito, Saínza, que é a xornalista de deportes, pois introduce moitos textos, non, de outras xornalistas, pois de Mary Colvin, de outras xornalistas. Ou no caso das cousas que non queremos oír, pois son os propios textos de Aurora, que é xornalista de deporte, e por iso fai unha crónica dun partido de la Juventus que estiven vendo. Se algunha vez queredes ver os partidos vellos, na páxina da FIFA están todos e ademais teñen a transcripción. Fascinante. Entón, o partido do que fala Bichelo é real e todo isto. Vale. Todas esas cousas tenden a ser reais. Esa é a obsesión que dis. Pois eu entendo perfectamente, eu faría o mesmo. Total, sí, eu faría o mesmo. En as estacións do Rabo, pois igual, o adestramento canino, non? Que se colle, bueno, porque a mí me fascina ese tema. Entón, é tamén unha maneira de enmarcar, non? E de darlle corpo ao personaxe a través de todas esas cousas. Unha cosa que me gusta moito tamén é que o recurso de ao principio de cada capítulo facer unha como citar un fragmento que parece totalmente aleatorio, pero de repente ao largo do capítulo ten sentido. Sabes, por exemplo, o tema das guerrillas estas de ir plantando árbores por aí. Sí, ou citar a revista Diva, o sea, é que eu hasta que lín este libro nunca encontrara un libro que citara a revista Diva. Wow. É unha revista de lesbianas do Reino Unido, bastante así desenfadada, pero política. Sí, pero eso, ojo. Claro. Está moi ben eso. Bueno, tocas unha última. Veña, va. Teño que decir que esta canción enseñoume esta semana a María, así que vou fazer o que poida, pero a estas alturas da vida eu confundo a George Michael con George Harrison, así que... Ojalá fuera unha broma. No, ves, cando non é unha broma xente rima. Igual a sabedes, esta é conocida. Bueno, podemos contextualizala un pouco, non? Sí, por favor. Xa, non, para non darvos máis a brasa, non vos leo o fragmento todo. Pero bueno, hai un momento no que Clara está intentando falar con MK de música. Están intentando falar. O preferides que vos lea o fragmento? Está deixa... Sí, preferides. Bueno, está medio en inglés, además que claro, ao principio non sabe falar casi nada, entón enténdese medio así por linguaxe, non se sabe moi ben como. A ver, onde teño isto. É unha cousa moi graciosa, porque no libro no que MK e Gaia empezaban pois, a interactuar, eu estaba convencido que falaban en galego, sabes? Sí. Como as películas de vaqueiros. Ya, manda que gallo nada. Pero sí, pero logo pues, vías un fragmento en inglés e decías... claro. Bueno, pois na vida de Clara, en que tuvo unha adolescencia así un pouco... salvaxe. Era moi importante George Michael. Entón, nun momento no que están todas elas ali nesa casa que comentamos, non, nunha desas escenas, están pasando Nadal xuntas nunha casa que ten MK en Castelldefels, non preguntedes por qué. Están ali, pois, Clara está aí fora e ven MK están intentando falar sin entender moito moito galego nin a outra moito inglés. Entón atopan aí un elemento en común, non? Entón chega MK, non? Está Clara, gustalle sentar fora con risco, mirar o ceo dun inverno tan diferente dos seus, sen neve, sen frío, co aire extraño do mar. Aí está, cando MK lle tende a mau, e observa que nela ten un MP3. Do you like music? Ata aí chega o seu inglés, asente. What do you like? George Michael, dixen pensar. George Michael é o símbolo de todo o percorrido. Brilla como unha pequena estrela na distancia. He's a star, di con certa dificultade Clara. Bueno, aí lo pronuncié máis. MK sorrí e comeza a cantar unha canción que a Clara lle encanta. Star People. É de Older, un disco que mercara en vinilo.
un disco que marcara a entrada de Michael no mundo como cantante gay. MK segue cantando mentres busca no seu MP3. There, dille tendendo a man. Oh, George. Guau, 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 guau. Porque cando Clara non entende, escoita como se a xente falase, o sea, ladridos de can. Entón aí xa dixo unha cousa que se lle escapaba. Coñeces a George Michael? Pregunta Clara atónita, como se non estivese diante dunha estrela da música como a él. En canto di as palabras, arrepíntese. Agarda a ira de MK, mas no canto dicho, atopa un sorriso. Sí, quero moito George. A George, corrixe Clara. Grazas, iso. E MK cantaruxa unha canción del que Clara sempre escoitara como I'm the Watching Freakies. He, wow, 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 him. Como? Clara pestanexa porque sabe que o que lle está dicindo é relevante. Gaia acaba de entrar pola porta da cociña. Axuda, dille Clara. MK repite o dito e Clara pensa no tedioso que debe estar todo o día así, retransmitindo. Di que George Michael se expón, que ela non estaría acó se non fose por artistas como a él que están fora do armario. Sabes o que dixo nunha entrevista? Que a él non lle interesaba compracer a xente homófoba, que él non cantaba para esa xente. Clara pensa por un intre no que iso significa e tamén nas súas renuncias. Son pensamentos demasiado pesados, así que tenta desviar a súa atención deles. Non te cansas de estar sempre interpretando? Pregunta a Gaia. Esa última parte foi a miña contribución, riela. Clara tamén sorrí, ese xesto que aínda lle provoca maniotas. Déixote coa música, di Gaia. E ela pon os auriculares como a un pelello de risco para escoitar a George Michael. Maybe your mama gave you up. Maybe your daddy didn't love you enough. Stop, people, counting your money until your soul turns green. Stop, people, cutting the cost of your desire to be seen. I do not count myself among you. It's just that it seems so badly of you. Can't help but hope there's a difference between you and me. So maybe your mom gave you up, boy. Maybe your dad didn't love you enough. Ahora podemos facer así uns coros todos, verdad? Maybe your mama gave you up, boy. Maybe your dad didn't love you enough. Seguro que queres dixalo así. Talk about your mother, talk about your father, talk about the people that made you what you are. Talk about the teacher, the bully boy who beat you. Talk about the people that bought a brand new car. How much is enough? Your star. Aquí también, How much is enough? You're a star.
fixeches con máis intencionalidade. Bueno, pois despois disto xa só queda ir aí a tomar un vermú. Xa así máis relaxadamente. Nada, moitas grazas por acompañarnos, a Ana, a Eric, a Cartabón, e tedes agora para ir así xa máis en forma para a hora de comer. Moitas grazas a vos. Morrerían moitos gatiños.